Imaxinas que estudar galego fose só opcional e que só se puidese aprender nunhas cantas escolas e non en todas? Ou que só escoitases galego na tele durante 2 horas á semana? Pois isto é o que lle acontece na actualidade ao bretón, unha lingua celta que soou en Eurovisión diante de centos de millóns de espectadores, pero que hoxe en día está en perigo de extinción segundo a UNESCO. Au début du XXe siècle, il y a toujours 1 million de bretonnants, ce sont donc les gens qui parlent le breton. Alors qu'aujourd'hui, moi j'ai toujours le chiffre de 200 000 personnes qui parlent le breton et 600 000 qui le comprennent mais qui ne le parlent pas. Pendant la Seconde Guerre mondiale, il était interdit de parler le breton à l'école. Donc les enfants qui parlaient le breton, ils avaient une punition après en fin de journée, parce qu'ils avaient un symbole qu'on leur accrochait autour du cou, par exemple une ficelle avec une pièce ou un sabot de bois ou quelque chose pour montrer que bon, ils avaient fauté. Et après, ils pouvaient aussi se débarrasser du symbole en dénonçant leurs camarades. Parce que celui qui avait le symbole à la fin de la journée avait une punition. Et puis c'était la honte aussi pour sa famille quand même. Hoxe en día, falar bretón non supón ningunha vergonza, pero o certo é que hai moi pouca transmisión de pais a fillos e a lingua bretoa si que pode desaparecer. C'est un risque. C'est un risque, mais la question, c'est comment les parents parlent aussi breton, parce que j'ai ma petite fille qui apprend le breton, mais ses parents ne parlent pas le breton. Donc si ça ne parle pas d'une génération à l'autre, ça peut disparaître et ça serait dommage. En Francia, as linguas minoritarias como o bretón non teñen ningún estatus oficial. Pertencen ao patrimonio de Francia, segundo a Constitución, pero pouco se fai para protexelas. Para nós o galego é moi vivo, porque é moitísimo máis vivo que o bretón aquí, fálase moitísimo máis. O galego, xente que non o fala pode perceber, pode entender o galego. Non é verdade para o bretón porque é moi distinto do francés. O sabes ou non o sabes. Non é como en Galicia, que vin en Galicia xente falando, uns falaban castelán, outros galego, e podían entenderse todos. Non é posible aquí. Tú como aprendiches o bretón? Con que idade? Con quen? Aprendín o bretón na escola cando tiña 3 anos e tamén escoitei os meus avós falando bretón e toda a xeración dos meus avós. A miña nai entendía o bretón, mais non o podía falar, entón aprendeu o bretón de novo. Agora podo falar bretón con ela, con meu irmán tamén. Sempre dicimos que o futuro dunha lingua está nos máis pequenos, e no Dígocho eu témolo claro. Así que non podíamos deixar de visitar unha Diwan, unha escola na que se ensina bretón. La situation en général, c'est quand même toujours une baisse du nombre de locuteurs, hein. Il y a plus de décès parmi les locuteurs bretons que de néo-bretonnants. L'objectif est maintenant d'essayer de retourner un petit peu cette tendance, hein, et c'est là que nous, on intervient aussi dans les écoles Diwan. Il faudrait vraiment une décision politique. Une décision politique avec un pouvoir donné à la région Bretagne pour pouvoir véritablement élargir l'offre des écoles Diwan, des écoles en immersion, et proposer réellement une vie en breton en Bretagne. C'est pour moi le seul moyen pour que véritablement à la fois les écoles Diwan puissent se développer, mais également pour que le breton prenne sa place entièrement en Bretagne et non plus comme une langue en danger. Solamente 5% dos bretóns falan bretón. Dentro desos 5% hai 70% que teñen máis de 70 anos, entón non hai moita xente nova que fala bretón. Non temos acceso ao bretón en todas as escolas en Bretaña, solamente en algunhas escolas públicas ou senón en nas escolas Diwan. Cando eu estaba no instituto só había un instituto en inmersión total en bretón. Vai bastante mal as cousas, pero tamén hai moitas creacións en lingua bretoa, moita xente dándose conta de que é importante falar a lingua do país, que é unha apertura hacia o mundo e non unha Unha fronteira, como non din unha as fronteira, nosas sí. Exactamente.